esta xornada que cada ano a Real Academia Galega dedica aos nomes propios na nosa lingua e que ten a ben normalizar nesta casa. Como en ocasións anteriores, esta xornada permíteme destacar a coincidencia entre ambas institucións, a Academia e o Museo, no noso labor de preservación e impulso do patrimonio, xa sexa cultural ou lingüístico. Investigamos para manter viva a nosa lingua e a nosa cultura e por iso non debe sorprender que os nosos camiños se crucen en tantas ocasións. Estas xornadas de onomástica galega son un excelente exemplo destes puntos de unión. Levamos 10 anos acollendo esta cita que agardamos seguir facendo durante moitos máis. Se en 100 anos anteriores houve ocasión de achegarse a aspectos como a microtoponimia, os alcumes, os nomes das rúas, os nomes comerciais ou a onomástica literaria, desta vez a xornada vaise centrar no mar. É especialmente acaído o tema nunha cidade eminentemente mariñeira que tivo no mar a orixe da súa época de maior esplendor a finais da Idade Media e principios da moderna. Unha cidade que conserva importantes topónimos, quizáis relacionados con ese vencello mariño como o do barrio da Moureira, e que presenta ao longo da súa costa nomes tan suxestivos como a Posta, a Illa Rabela, o Comareiro das Regueiras, a Pedra Froxán, o Areo da Pancada, a Punta das Alcedas, a Ribeira da Pexega ou o Peirado do Berrón. Non me resisto a subliñar que o mar é tamén moi importante na colección deste museo, cunha notable sección dedicada ao mundo naval, parte esencial dos nosos fondos desde 1943. Tamén conservamos miniaturas de barcos de pesca e fondos etnográficos relacionados co oficio das redeiras, utensilios usados polos mariñeiros e artes de pesca como agullas, poteiras, fisgas, rastrelos, anzois ou arpóns. E tamén na pintura exhibida no museo, o mar é un motivo recorrente que gaña protagonismo en obras de Genaro Pérez Villamil, Xerafín Avendaño, Ovidio Murguía, Francisco Llorens e, por suposto, Castelao, solo por citar algúns. E convido-os, pois, a aprender e debater nesta xornada da man das voces académicas e coñecedoras dos nomes do mar que os acompañarán ao longo de todo o día. E tamén a que se atopades un tempiño para iso, aproveitedes para que o vento mareiro vos leve polas salas deste edificio para gozar da representación do mar que fixeron os nosos artistas. Reitero o meu agradecemento á Real Academia Galega por contar coa Deputación e o Museo para acoller este evento e desexovos a todos e todas que teñades un aproveitado esa xornada. Moitas grazas. Ben, bons días. Vou falar en representación da Academia porque o presidente, Enrique Monteagudo, non pode estar hoxe aquí. Entón, como secretaria e membro da executiva da Academia, quero introducir estas xornadas dentro do marco que xa falou a directora do Museo de Pontevedra, que é o 10º aniversario das xornadas que se levan a cabo grazas á colaboración do Museo de Pontevedra e da Deputación de Pontevedra. Estes 10 anos creo que poden representarse como moi frutíferos. Xa ela mencionou pois algúns dos aspectos que se trataron. Son representativos, todos os temas que se trataron aquí son representativos da multidisciplinariedade que presenta a onomástica, porque o estudo da onomástica non é só estudar os sétimos dos topónimos, sino que admite diversas aproximacións que son tamén sociolingüísticas, que respectan a xeografía, a historia, a configuración do territorio e, moi especialmente, a identidade, porque a onomástica, sexan os nomes de persoa, os apelidos, os nomes de lugar e outros como os nomes de casa, os alcumes, son representativos da nosa identidade como pobo. Os topónimos infórmanos de como a nosa sociedade escolleu nomes para identificar os lugares.
Os apelidos estánnos ligando coa nosa historia persoal, a nosa historia familiar, pero tamén coa nosa historia colectiva. E aí aparecen relacións familiares, profesións, topónimos e moitos máis. Somos millonarios en toponimia, os galegos, ben o sabemos. Sempre suscita moito interese a onomástica. O interese que suscita vese ben nestas jornadas, porque cada ano vai aumentando o número de persoas que acudides aquí a escoitar os relatorios e tamén que nos seguen por streaming. E como adoitaba facer Víctor Freixanes cando ocupaba este lugar, mando tamén un saúdo para as persoas que nos están escoitando por streaming. É o momento, agora que imos falar dos nomes do mar, como presentará despois Gonzalo Navaza, de urxencia para recuperar eses nomes que non constan en ningún elenco oficial. Seguiremos, o noso propósito é continuar nos anos vindeiros porque aínda quedan moitas cousas por tratar. Falaremos en próximas jornadas da ecoloxía e onomástica, como afectan os desastres naturais como os incendios a conservación da onomástica, o monocultivo do eucalipto, a realización dos embalses que agochan topónimos, todo isto agocha topónimos que estaban ali, como se realiza a configuración do territorio, a evolución dos nomes propios ao longo da historia, é dicir, temos moitas máis cousas en recámara para presentar por diante. Remato xa, a intención destas jornadas é, como a intención da Real Academia en xeral, preservar este aspecto da lingua galega que é a onomástica e que é forma moi importante da nosa identidade como pobo. En este caso volvemos ocupámonos da toponimia do mar, que ten unha especial singularidade porque con frecuencia designa espazos que non son obxecto de propiedade por parte da xente, de maneira que moitos deses nomes están ausentes das obras, dos testamentos, apeos, foros e outra documentación de que dispoñemos para o estudo da toponimia da terra. E desta, aínda que sí, que existe de moitos microtopónimos do mar, existe información documental, moitas veces é manuscrita e case secreta, como se sabe, polos cadernos familiares de marcas e enfilacións. Bueno, a sesión comeza con unha xornada dedicada, por unha banda, á cartografía dos nomes do mar, é dicir, a representación da talasonimia nos mapas e un traballo específico sobre o estudo e a investigación en talasónimos e nos nomes de accidentes mariños e os nomes do mar, en particular da Illa de Arousa. Despois teremos un descanso a media mañá e a xornada matutina remata con un espazo dedicado a estas as marcas do mar, en concreto as marcas do mar na Guarda, e a continuación outra exposición sobre o asunto desta documentación relativa ao mar, sobre a talasonimia como un patrimonio inmaterial que debemos conservar. Logo temos unha pausa para o xantar e pola tarde
outras dúas intervencións. Unha primeira, non sei se pode ser considerada dentro da naonimia ou nomes das embarcacións, porque xa se fixo unha vez, digo que non sei se debemos considerar os nomes das bateas como parte da naonimia ou nomes de embarcacións, naqueles casos en que están singularizadas por un nome escollido a propósito. Ben, remata a sesión propiamente de estudo con unha aplicación ou as aplicacións didácticas ou aplicacións no ensino deste tipo de estudos. Rematará a sesión cunha actuación de Xurxo Souto, unha actuación musical, e ese vai ser o programa que teñamos nesta 10ª xornada de Onomástica Galega. Bueno, pois tócame pechar, benvida á Real Academia Galega aquí a súa casa, que é o Museo de Pontevedra. E eu quero falar un poquinho de institucións, de importancia das institucións, de importancia da Real Academia Galega, de importancia do Museo de Pontevedra, porque creo que xuntos facemos cultura. Viñemos de facer, de recuperar a Bienal de Arte máis antiga da Península Ibérica, que levaba dormida 15 anos, e recuperamos con máis de 60 artistas internacionais, 400 obras, e ainda non acabamos de pechar fai 3 días a Bienal e xa anunciamos que se os trámites administrativos co Argentina van ben, vamos traer aquí este verán a obra Cumbre de Castelao, a derradeira lección do mestre, para que todos os pontevedreses a poidamos ver aquí, para que poda dialogar co toda a obra de Castelao que temos aquí, o lugar onde máis Castelao hai é aquí, para que sexa un motivo de estudo da nosa memoria histórica, tan terrible naquela data, e para entrelazar os lazos co povo argentino. Pero que, ademais, de aquí a uns días vamos a ter aquí no Museo de Pontevedra o congreso internacional máis importante de museoloxía. Va a estar aquí os museos máis importantes do mundo pola primeira vez na historia de Galiza. Eses museos van vir aquí a facer un congreso. Pero na Diputación facemos cosas tan grandes como estas e cousas que en tamaño non son tan grandes, pero que teñen moita importancia. Como fai 15 días presentei unha publicación feita por esta Diputación chamada Deslocando a arquitectura tradicional, de Xosé María Lomba. É moi curioso, Xosé María Lomba é un arquitecto, profesor de buxo na Escola de Canteiros, empezou sendo hispanofarlante, e empezou a dar clase na Escola de Canteiros e dixo, isto chámase dintel. E chegou un alumno e dixo, non, iso chámase así. No noso povo chamamos así. E deulle un nome en galego. E quedou así. E durante 20 anos foi recollendo a nomenclatura tradicional da arquitectura en galego que se dá a parte da arquitectura e que foi el recollendo primeiro cos seus alumnos e despois cos pais e os avós dos seus alumnos. Con lo cual, temos unha publicación de fai 15 días que vou facer chegar a RAC, por suposto, na que se fala técnicamente dos nomes técnicos tradicionais en galego e está moi ben feita porque está dibuixada con explicacións para xente tonta como eu que non sabe nada de arquitectura, pero que é moi curioso ver a nomenclatura tradicional de nomes técnicos tan importante. Por lo tanto, as institucións temos un valor moi importante. E se o ano pasado falaba nas anteriores jornadas de que o meu nome Rafael, sendo médico, ten moita importancia, hoxe quero falar de onde vivo. Eu vivo nun barrio de Pontevedra que se chama Mollabao. E fai moito tempo dixéronme que se chamaba así, non sei se é verdade ou non, porque naquela altura, nos tempos tardíos romanos, había ali un muelle romano onde se traían os cachalotes, non sei se é verdade ou non, pero quedei moi sorprendido unha vez visitando este museo cando vi unha ánfora de Mollabao aquí no museo. Por lo tanto, algo debe de ter e algo din os nosos nomes e as nosas nomenclaturas da nosa historia. Por lo tanto, é moi acaído a necesidade de que estas jornadas de onomástica, e quero que agradecer a todos os que estades aquí, creo que a labor que facedes é moi importante e quedan inauguradas estas 10ª xornadas de onomástica galega. Moitas gracias a todos.